A primeira crítica dos nacionalistas con respecto á modificación da Lei de Saúde refírese á súa tramitación, posto que se realizou a través dunha proposición non de lei presentada polo Grupo Popular, evitando así os trámites parlamentarios que requeriría un proxecto de lei. E modifica, primeiro, sin levala ao Parlamento como proxecto de lei. A leva mediante unha proposición do propio Partido Popular que o que evita é precisamente que se teñan que recabar os informes xurídicos que digan se esa tramitación e o que di o texto é legal. Entón, fanno como presentando o Partido Popular, non o Goberno, para precisamente evitarse todo ese trámite. No que respecta ao seu contido, dende o BNG explican que a reforma introduce numerosas limitacións dos dereitos básicos das persoas e establece a imposición de sancións en moitos supostos. Pon medidas coercitivas, sancións, multas, claramente falando, para a xente, por exemplo, que baixo unha orden, según esa lei, de confinamento, ou ben en hospitais, ou ben en domicilios, pois non o acepten. A propia lei fala de someter, utiliza esa palabra, someter a poboación a medidas, por exemplo, como peche de negocios, sin ningún tipo de criterio máis que a propia lei. E, ademais diso, obriga incluso a vacinación. Pola contra, a reforma non contempla o reforzo de medios e recursos humanos na sanidade pública para dar cobertura á atención non só da COVID, senón doutras moitas doenzas que, segundo os nacionalistas, non contan coa correcta asistencia dende que se iniciou a pandemia.